Este é o renovado paseo marítimo de Vilagarcía, o seu paso pola Compostela. A segunda fase do proxecto vén de rematar actuando entre o balneario e o lavadoiro de Carril. En total, 750 metros para os que o Goberno Central destinou máis de 600.000 euros. Esta mañá visitaban os resultados destes traballos o alcalde da cidade e o delegado do Goberno en Galicia, que entende que proxectos como este demostran o compromiso de Pedro Sánchez co municipalismo. A verdade é que eu sempre digo que somos un goberno municipalista, non porque o delegado do goberno sexa exalcalde, sino porque así se entende desde Madrid que as políticas do goberno teñen que chegar ao final aos veciños e as veciñas, e iso se fai a través dos concellos, dos alcaldes e das alcaldesas. E neste caso teño que dar a noraboa a Alberto, o alcalde de Vilagarcía, porque está facendo un traballo enorme. O alcalde de Vilagarcía celebra o resultado desta remodelación tendo en conta a cantidade de veciños e visitantes que pasean por aquí. Esta era unha inversión moi desexada polos vilagarciáns. Lembramos en moitas ocasións que había moita xente, moitas persoas maiores que decían que facía moito tempo que non podían pasear por esta zona porque tiñan medo ás caídas. É unha zona moi transitada, como está podendo ver o delegado. É unha aposta máis por parte do Goberno Municipal en seguir buscando espacios de disfrute para os veciños de Vilagarcía. Non fai pouco pensemos na transformación que ten esta praia. Con todo, Alberto Varela aproveitou a ocasión para trasladarlle ao delegado do Goberno outros asuntos pendentes, como a rexeneración da propia praia da Compostela. Os alcaldes somos ambiciosos, somos reivindicativos e sempre vamos a reclamar cosas para o noso concello. El sabe, e así o viñamos comentando, que estamos traballando da man de Costas do Estado, pois para, aproveitando estes fondos europeos, facer unha rexeneración desta praia e eliminar pois o problema do cadillo que temos coa mesmo. Hai que aproveitar, como decía, eses fondos europeos e nos vai a dar unha oportunidade. Un proxecto que se suma á lista de actuacións impulsadas polo Goberno Central na cidade. Segundo os cálculos da Delegación do Goberno, o Executivo Central leva investidos uns 12 millóns de euros para distintas melloras, entre elas a reforma da Casa do Mar, que en breve abrirá as súas portas.